Arriba coa música, xa vedes. Benvidos e benvidas a un novo vídeo da canle de tutoriais para profesorado de Galicia. Nesta ocasión traigovos un vídeo totalmente distinto que estades acostumados a ver na canle. Por que? Porque vou facer o primeiro sorteo da canle. E que vou sortear? Seguramente xa vistes o vídeo dos amplificadores de Fonestar que fixen no CEIP Vista Alegre de Burela. Deixovos por aquí arriba un enlace directo a ese vídeo para que o vexades. E como estades vendo, teño os dous modelos para sortear. E imos empezar polo modelo altavoz 30 da marca Fonestar, a quen lle teño que agradecer que me cedese o amplificador para poder sortealo na canle. E paso xa a comentarvos o realmente importante neste vídeo, que son as instruccións para poder participar no sorteo. E cales son? En primeiro lugar, deixar un comentario aquí debaixo neste vídeo sobre o motivo polo que vos gustaría ter un amplificador de son Fonestar altavoz 30. E por último, suscribidevos á miña canle e máis á de Fonestar facendo clic nuns enlaces que tedes na descripción do vídeo. Ademais das instruccións que acabo de comentar, deixovos na descripción do vídeo as bases do sorteo que vos recomendo consultar. E xa por último, para despedirme, deixovos coas tomas falsas que se produciron na grabación dos vídeos dos amplificadores Fonestar, xa que penso que, dada a situación actual, non ven nada mal rirse un pouco. Ola, benvidos e benvidas a esta clase... non sei. Ola, non, a ver. Bo día. E, no outro lado, podemos, por exemplo, enganchar... Joder. Para que serve? Imaginadevos que no vosso teléfono móvil tedes un... Coño. Parece... Tiña que pasar algo desto, senón non era ben. Ah, para, non sei se está. Está al revés. O... que non sei como chamarlle isto. Correa, joder. Suavecito para Máis para baixo, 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 máis. Vale. Para, por favor. Espera, que non sei o que iba a dicir. A pecata. Espera que me caigo aquí o papel. A ver como se escoita con tanto ruido. A ver. Non, espera. Que foi quen me cedeu estes amplificadores, que me cedeu estes amplificadores e que me cedese estes amplificadores dos que a continuación ides ver unha proba na realidade. Que me cedese estes amplificadores que a continuación ides... Estou atrancado aquí, que me cedese estes amplificadores que vos van ser moi útiles seguramente, que me cedese estes amplificadores xa que vos... Estou atrancado aquí, Quero agradecer... Joder. Non me líes, ó. Cala, joder, que me vai salir, ó. Quero agradecer tamén á marca Fonestar que me cedese estes Quero agradecer tamén á marca Fonestar que me cedese estes amplificadores para poder mostrarvos o útiles que vos van ser durante este curso. Ademais, recoméndovos que vexades este vídeo ata o final, xa que haberá unha sorpresa que espero que vos guste.